Ola, moi boas, esta noite é noite de Samaín, danlle en chamar Halloween, pero resulta que falando con xente, hai 50, 60 anos, xa se facía algo moi parecido ao que agora nos chega dos Estados Unidos do truco ou trato. Aquí temos a miña nai, a María Jesús, que naceu nunha aldea da Alta Limia e que nos pode dicir algo do que facían esa noite, non? Bueno, pois esa noite generalmente vestíamonos con roupa bella o que encontrábamos, porque entonces non era tan sofisticado, non había traxes expresamente para iso, un collía a roupa bella dos vellos e, bueno, disfrazábamos como se podía, non? Entonces despois íbamos polas casas, entonces a xente dábanos pois algo de diñeiro, dábanos ovos. Entonces o que tiñamos como unha excusa para ter algo de diñeiro para comprar pois un refresco ou algo así para preparar pois o que despois eran un magosto, o sea, as castañas e todo eso. Entonces daquela facíase desa maneira, o sea, aproveitábase esta noite para recaudar algo de diñeiro para comprar os refrescos, bueno, daquela era así. Tocábamos asustar a xente? Bueno, hai veces que sí, que depende como ibas vestido, pois había xente que se asustaba así, pero bueno, éramos menos, non? A xente daba a avisar normalmente. Estamos falando de que isto se facía na Limia nas décadas de 1960 aínda. Sí. Vos sabíades algo do Halloween? Non, daquela non se sabía nada, daquela non tiña a importancia que se lle foi dando ao largo dos anos, non? E era a noite do día 31. Sí. O magosto supoño que o facíades días despois, non? Sí, era que apañábanse as castañas, xa era o tempo das castañas, entonces aproveitábase despois, pues, bueno, por facer un magosto. Sí, que ademais na túa terra é máis para San Martiño ou os días de San Martiño, antes ou despois, pero é quizáis un chisco máis tarde que aquí. Exacto. Pois ben, aquí o temos xa para os que o vexades, que o Samaín xa se celebraba hai moito tempo. Hai outros sitios onde se poñían colares de zonchos, pero ben, neste caso, o do truco ou trato do Halloween xa se facía sen tanta parafernalia na Limia na década de 1960. Moitas grazas, mamá. Gracias a ti.